Os xornalistas Felipe e Victoria Armesto fundaron Casagrande de Xanceda en 1968 coa restauración da casona agraria e 20 vacas frisoas que trouxeron en barco de Canadá. A granxa foi o seu proxecto de xubilación. El, Felipe, ou como asinaba as súas crónicas Augusto Asía, foi xornalista de guerra, un dos grandes cronistas españois do século XX. As súas crónicas sobre a Segunda Guerra Mundial podemos atopalas no libro Cuando Yunque, Yunque, Cuando Martillo, Martillo. Victoria foi unha figura indispensable do galeguismo cultural e político, prolífica articulista e a primeira muller vicepresidenta do Congreso dos Deputados. Autora de obras como Galicia feudal, Verbas galegas, Os fillos cautivos de Breogán ou a recentemente editada La cocina sentimental. Felipe ocupouse máis da parte da gandería e ela, Victoria, da restauración da casa. Desde 1968 ata hoxe seguimos as súas máximas, a do pastoreo diario e a de que hai unha maneira mellor e máis responsable de producir no rural.